Vamos. 1, 2, 3. Boas tardes. En Mañas de Quereres, as mulleres somos todas unhas catedráticas. Xa verán, xa verán. Hola, Tina. Viña a dicirche que... Largo de aí, e a partir a leña ao pendello. Viña a dicirte que os deberes estar moi leda, como veñen pedir a túa man... Como se a ti che importase algo. Explotarás de contenta. Non é para menos, ale, ti a partir a leña. Claro, claro, como é tan guapo. Mira, para ser máis guapo que a ti non fai falta moito, eh? Claro, e ademais como ten moitos cartiños, sabes? Mira, galán, cas onzas de ouro que lle sobran ao meu mozo, podo comprar 20 como a ti, largo de aí a partir a leña. E ti a partir corazóns, entre tanto, non? Eu parto que me dá a gana, pelexo do demo. Sen insultar, sen insultar. Ai, xa ven ali, que guapo. E será verdad que o quere tanto como di? Entón por que está detrás miña? E vostedes sen permiso! A ver, pódese compenetrar. Adiante, señores, adiante. A ver, por onde anda teu pai? Por aí, traballando. E a túa nai? Ben, gracias. E o resto da familia que tal? Requete ben, pero séntense si queren, teñan a bondade. A ver, senta aí, pequeno. Cate quieto, eh? Que? Gústache o seu Serafín? Séntate. Me parece que de ser a pareja ideal. La envidia del pueblo. Mira que guapo se puxo pa virte ver, eh. Velo. Un figurín, como pa pegar na parede. Pero ela tampouco está nada mal, eh. Joder. Hombre, señor Davila, tanto bo por aquí. Que tal, señor Antón? Séntate aí, eh. E ti, Serafín, aí escondidiño, eh. Aí está, me cago en tal. Séntate, A ver, nena, sírvilles algo a estes honorables hóspedes. Algo de cerveza, viño, chouriciño, pero séntense, por favor. Séntense. Moitas gracias, señor Antón. Ai, os meus riles, Dios mío. Gracias. Tú sin beber moito, que despois non sabes o que dis. Ben, pois falemos do casorio que era o que viña, non si? Si, home, si, eu vexo con moi bons ollos. Co meu pequeno, case coa vosa pícara. Eu tamén vexo ben o casorio. A miña filla fai o que eu lle mande. Pero a ver que di ela. Ai, o meu tamén me é moi obediente. Pero a ver que di ela. Serafín, gustache a pequena? Máis que un enterrador as pesetas, papaiño. Pois senta, eu senta, dixo ela, velo. Tina, e gustache o Serafín? Por un lado, xa ve. Senta, E non por te enseñes tanto. outro, que quere que lle diga? Non sei se me explico. Muller, como explicarte, por non te explicas moito, pero... A ver, ti, queres o Serafín, sí ou non? Home, querer, o que se di querer, pois unha non di unha cousa por outra, pero... Que fai unha nestes casos? Pero aclárate dunha vez, coño. Jo, pois eu creo que falo ben claro, non si? A vostedes que lles parece? Sí. Jo, Bueno, falando do casorio, que pa eso viñemos. A ver que pensan eles. Claro, xa ves que todo chegou o seu día, e a prisa o rapaciño. Tiñas prisa, tiñas prisa. Pois xa ves, todo chega menos a nariz a un chato, meu rei. É que tiña preso, o rapaciño tiña preso. Non me extraña. Ai, Dios mío. Ben, Ai, aquí o ves, como está, velo, mira, por fora está quieto, pero por dentro móvese o péndulo e mala maquinaria. Senta, senta. Pois a miña filla é unha mina de ouro. Vou facer unha boda que sexa ben suave. Eso corre de mi cuenta. Quieto. Ai! Eu cando quero facer algo grande non preciso de ninguén. Boto a casa pola ventá e non queda nin o solar. Pois eu son capaz De botar a miña e mala do viciño. Séntate. Bueno, haxa paz, que si non isto vai acabar mal. Tomen algo. Gracias, muller, porque o teu pai. Pois anda que ti. Bueno, mira, volvendo ao asunto da boda, o importante é que eles se queiran, eh? Do cariño da miña filla respondo eu. Ai, e do cariño do meu respondo eu tamén, eh? Porque mira, coas pinquiñas que ten, xa che puido estar casado cunha desas da capital, con Pamela e minifalda. A miña filla non precisa ir enseñando os seus monumentos polas rúas adiante para ter unha nube de pretendentes con onzas de ouro a punta pala. Ja, ja, onzas de ouro a punta pala non, eh? Pero meu, despidiño non está, eh? E tú ben sabes, por outra banda, que é máis fácil de casar a un fillo que a unha filla. Ja, vostede oi, papá. Oio, filla, oio, oio. Mire, señor da vila, A ver, diga. se viñeron á miña casa pensando en facerlle un favor á miña filla, xa poden ir tomar por donde viñeron. Sí, porque o meu pai na casa non lle estorbo, eh? Sí. Oiga, señorita, eu ben sei que a seu pai que non lle estorba, pero é que andades presumindo de que tedes outros pretendientes de máis categoría que nós, e cada can que lamba o seu rabo. Senta aí, pequeno. Isto de seguir así vai acabar como o Rosario da Aurora. Sí, porque a min xa se me está nublando a paciencia, E eh? a mí xa se me está soltando o xenio. Pois non se reprima. Veña, lévate da miña casa este espantallo. Fora! Mira, Fora! vámonos, pero xa verás como non tes con que casala, carallo. Papaiño, que mo leva. Deixa que o leve. Ai, Caso con unha dúcia se me dá a gana. Pero, papaiño. Vámonos, que a mí non hai que Fora, hombre! Vámonos, hombre! Papaiño. Papaiño, que mo leva. Deixa que o leve, que o levo dema que o rife se quere. Pero a min arríncame o corazón. Xa che mercarei outro. Non te preocupes. E o que máis me doeu foi que dixera que non ia ter con quen casar. E a min tamén, porque ahora di dicindo por aí, polo correr de ante, e eso a mí sí que me molesta. Pero se me dá a gana, cásote mañá mismo. Mañá mesmo. Con il, con outro ou co primeiro que chegue. Co primeiro que chegue. Co primeiro que chegue. Galán, galán. Oh, hola. Casamos. Casamos. Pois vamos á Diputación a ver si casamos. Vamos de boda a la Diputación.